Este é o segundo vídeo da explicación para métodos estadísticos de análise de correspondencias. Ahora vou explicar as saídas de ordenador, que é o que aparece nas axudas para os exercicios. Digamos, é a información que tendes que usar para resolver as preguntas. Sempre é recomendable que preparedes as cousas polo material, polo boletín de exercicios, polos resoltos. De feito, eu vou facer explicalos sobre os datos, os resultados do exercicio resolto, ou facer os propostos. Eso sempre é máis completo, pero polo menos se usades o comando dr de Factominer, que é o que uso eu para sacar os resultados, que vexades como se fai a interpretación. De acordo, o único obxectivo é eso, que coñecedes o que é cada cousa e como aplicala. Ben, isto está sacado tamén do boletín. Si, vale. Isto de poñerlle un R maiúsculo ao final está feito a mala idea, porque os profesores de estadística se despisten. Vale, isto que me acaba de sair aquí son os resultados que aparecen cada vez que executamos estes comandos e analizamos facemos un análisis de varianza. Empezarei por aquí, os autovalores. Estos son as inercias. Ben, para estes datos podense producir hasta un máximo de 4 variables, de 4 novas variables, 4 dimensións, 4 factores. O máis importante sempre é o primeiro. O primeiro se recolle o 84% da variación inicial, da variabilidade iniciada, o sea, o 84% da información que teñen os nosos datos. Cunha sola variable, independente das demais, chegamos hasta esa proporción. Se collésemos unha máis, o sea, isto xa sería suficiente, pero como imos examinar o mapa de percepcións, a segunda aporta un 11%. Entre as dúas cubrimos o 96% da variabilidade de partida. Temos casi toda a información. Perdese moi pouco reducindo todas as categorías a 2 dimensións. Isto sería o primeiro que se busca. Podríamos quedarnos solo con unha dimensión, aunque imos examinar a segunda, posto que será que apareza no mapa. Vale, isto é a inercia de cada unha das categorías. As categorías que teñen un comportamento máis diferente. Ben, este exercicio é unha simulación que pregunta a consulta a distintos expertos sobre como pode afectar o Brexit británico a distintos sectores. Estes son os sectores. Isto é a opinión, vai desde moi negativo hasta moi positivo. Entonces, o que ten maior inercia é tecnoloxía digital, é o que nas respostas recolle unhas respostas máis diferentes ao resto dos sectores. Ten o comportamento máis dispar co conxunto da economía británica, por lo menos na opinión destes expertos. Para as opinións, as que máis se apartan, digamos que salen ordenadas. Isto soe pasar, o sea, non sempre pasa, non é obligatorio, pero dado que isto é unha variable cualitativa ordinal, e por lo menos observei que nos casos cos que eu traballei, con frecuencia soen repetir o orden. Moi negativo, ten un comportamento máis extremo, vaise moderando. Neutro é o máis común, o que se aparta menos do comportamento estándar, e moi positivo sitúase no outro extremo. Isto é que nos está dando as inercias, é a variabilidade asociada a cada categoría, e a variabilidade indicanos como de diferentes son canto se apartan do comportamento central, do comportamento, chamémoslle, estándar.
para estas categorías. Despois están, por un lado, bueno, vamos a analizar para a primeira dimensión. Trae primeira, segunda e hasta a terceira. Non nos informa de máis. Creo que se pode pedir tamén se existen máis, pero por defecto son as que quitan. Dimensión 1. Estas son as coordenadas. Estos son as contribucións. Para definir a primeira dimensión, o máis importante, a maior contribución, é a de tecnoloxía digital. No lado positivo. E manufactura, pero moito menos no lado negativo. Isto sería o que teríamos que usar se usásemos os sectores. Probablemente sea máis útil usar as opinións. Neste caso, o que máis contribúe sería a opinión de moi positivo, seguido de lixeiramente e de moi negativo. Estas son as contribucións, canto aporta cada categoría a primeira dimensión. E as coordenadas, negativa para máis negativo, isto coincide, non ten por qué, pero aquí cadrolle moi positivo no outro extremo. Con isto debería ser suficiente para dar unha interpretación. De feito, creo que é suficiente con isto. Como vos decía, é ordinal, sigue un orden, e observades que por coordenadas menos 0,3 o moi negativo, menos 0,1 lixeiramente, a medida empeza en moi negativo e vai se facendo máis positivo subindo as coordenadas á dereita. Eso verémoslo no mapa tamén. Co cal, isto pode ser de orientación a dimensión 1 e o grado positivo ou negativo de opinión sobre a situación do sector. Pois resumir é a opinión sobre, digamos, a calidade do efecto do Brexit sobre estes sectores, interpretado a partir destas coordenadas. Para abreviar vou usar o mapa que teño xa no PDF. Isto que me saliría se executo este código, que é do paquete Facto Extra, que neste momento non teño instalado aquí. Vale. Hablábamos de coordenadas e decíamos que me parecía importante as coordenadas das opinións, desde o moi negativo, que era a máis negativa de todas, hasta o moi positivo, que era a máis positiva. O sea, moi positivo, lixeiramente positivo, neutro, lixeiramente negativo e moi negativo. Isto facilita moito a interpretación. Este primeiro eixe, que recolle o 84,4% da variabilidade inicial, asóciase á calidade da opinión sobre o Brexit nos sectores. De acordo? Claro, eso tamén se ve. Tecnoloxía digital é o máis positivo. Eso tamén se pode deducir de que o que ten, se interpretamos como calidade, e o dimensión 1 máis positiva, mellor opinión sobre o Brexit, está claro que por coordenada tecnoloxía digital é o que lle vai ir mellor no Brexit según os opinantes desta enquisa. E os peores, transporte e logística, agricultura e manufactura. Transporte e logística, manufactura e agricultura son os que están no lado máis esquerdo deste mapa. Ben, que máis queda os cosenos? Desta dimensión, na opinión dos expertos, que é o que máis influe na opinión dos expertos? Pois esta primeira dimensión, a situación influe en todos os sectores, en todos teñen bastante importancia, excepto sanidade e educación. Posiblemente para os expertos non lle afecta o Brexit, por lo menos na súa opinión non participa. O coseno cadrado di a influencia de primeira dimensión na percepción de cada unha das categorías, de cada un, neste caso, de sectores.
influeu na situación, influeu en moitos, pero posiblemente sanidade de educación nin fo nin fa. Como se interpretaría a segunda dimensión? Os criterios son os mesmos, son os que tens que saber. A interpretación xa é, neste caso, eu non a teño clara, non son experto en Brexit nin sectores económicos, por lo tanto faiseme difícil. Pero si teño que saber que uso para a interpretación, como sempre, coordenadas e contribución. Que é o máis importante? Pois a contribución, máis educación e sanidade, máis educación é o que máis contribúe no lado positivo, mentes que no lado negativo, agricultura e pesca. No lado negativo por coordenada, e contribución 10, 15 sanidade farmacéutico, este 2 no lado positivo. Bueno, quizá transporte e logística e manufactura. Que podría ser? En la casa comentei no de outra forma, máis por tipo de sector, etc, etc. Pero visto aquí, eu caso diría que o segundo sector é o mide o efecto sobre o Brexit. Dada a interpretación que fixen dos cosenos, educación e sanidade dixen que realmente para os expertos nin fo nin fa, a estes non lles afecta, mentres que aos que máis lle afecta van ser os que queden abaixo. E curiosamente é algo que me parece que encaixa bastante ben. Esta segunda dimensión diría, mentres que este lado, a primeira dimensión é a calidade do efecto positivo e negativo, isto podría ser o tamaño do efecto. Educación e sanidade non lle afecta, mentres que a tecnoloxía digital afectalle moito, positivo, e estes tres afectalle moito, negativo. É unha interpretación. Pero insisto, non vos vou pedir que cheguedes a unha boa interpretación, senón que saibades que necesitades usar. E iso é o que vos acabo de contar. Como se usa cada unha destas cousas.